Soy Sofía, estou aquí en Telecoviña para falar de Neptuno. Ten 12 lúas. As lúas chámanse Tritón, Proteo, Nereida, Larisa, Naya de Galatea, Sao, Galimede, Neso, Sámate, S/2004 e Neu. Ten 5 anéis, 3 finos como os de Urano e 2 máis grosos feitos de pó. Os nomes dos anéis son os nomes dos científicos que estudaron Neptuno: Galle, Levere, Arago, Adams e Laser. Crese que poden granizar diamantes no manto de Neptuno. Algunhas das súas lúas non fan órbitas circulares, senón ovaladas. Algunhas están moi inclinadas. Neptuno foi descuberto por deducción cando os científicos deronse conta de que a súa gravidade tiraba de Urano. Chámase así polo deus romano do mar. Varios dos nomes das súas lúas ou dos seus satélites están relacionados con Poseidón, o deus grego do mar. Atópase a 4.500 kilómetros do Sol. Sámate, un dos seus satélites, está a 47 millóns de kilómetros de Neptuno. Os ventos das súas manchas oscuras poden superar os 1.200 km/h. Bueno, ata aquí chegou o vídeo.